Benvidos a unha nova sesión organizada pola Ampega, unha formación titulada, como vedes en pantalla, Ciberseguridade de persoas, o primeiro escudo contra os atacantes. É unha formación que estará centrada en mellorar as vosas capacidades de protección, de detección e resposta ante posibles incidentes de seguridade. E por que escollemos este título? Bueno, pois a verdade é que moitas veces escoitaremos iso de que as persoas somos o elo máis débil da cadea de ciberseguridade, pero a nos gustanos tamén dicir que somos a primeira liña de defensa. É certo iso de que dentro dunha organización, dun concello, podemos incorporar moitísimas medidas de seguridade, pero de pouco valerán se nós mesmos pois, prememos onde non debemos, compartimos datos pois, igual de maneira insegura, ou instalamos incluso tamén programas maliciosos. Son erros que non cometen as máquinas, que cometemos nós, as persoas, e que debemos evitar. Pero pensando en nós como esa ferramenta de protección, temos tamén, hai que ter en conta que temos tamén ese papel fundamental, porque se eses posibles ataques que podemos recibir no noso día a día, temos incluso a esa pericia para poder identificalos e incluso despois de identificalos os reportamos, tamén os nosos compañeros de seguridade agradecerán esa tarefa pois porque estamos a protexer a nosa contorna, a nosa organización e incluso podemos chegar a minimizar o impacto dese posible incidente de seguridade. Sempre dicimos o mesmo, os sistemas operativos, os antivirus ou calquera programa de protección teñen que estar actualizados pois, para funcionar de maneira correcta e, polo tanto, así, de maneira máis segura. E se nós mesmos, tamén se pensamos ben no papel que xogamos, non somos tampouco unha excepción. Para poder protexernos, tamén debemos estar ao día dos posibles vectores de ataque, de que están a facer os ciberatacantes, e cales son eses hábitos que nos farán un pouco máis ciberseguros na nosa vida persoal e vida profesional. Porque veremos ademais que moitas veces un problema persoal pode derivar tamén nun problema profesional cando falamos de ciberseguridade. Polo tanto, que veremos nesta sesión? Pois comezaremos cuns datos, simplemente pois para, ainda que podan aparecer ou podan parecer un pouco máis aburridos, hai que ter en conta que tamén nos van a trasladar unha imaxe xeral do que lles están funcionando os ciberatacantes e, polo tanto, se somos capaces de identificar que lles funciona, pois igual tamén podemos poñer a lupa aí, onde temos que ter un pouco máis de atención pois, precisamente pois, para minimizar eses posibles ataques. E precisamente desas cousas ou deses hábitos que podemos incorporar no noso día a día, de que imos a falar nesta sesión? Pois falaremos da importancia das credenciais, da importancia tamén do que temos que ter en conta no noso posto de traballo, do uso que facemos da nosa navegación para que sexa un pouco máis segura, e non falaremos tanto da navegación nos ordenadores, tamén hai que telo en conta da navegación dos dispositivos móviles, das tablets, porque ao final non deixan de ser dispositivos que se conectan a internet, que manexan moita información e que incluso poden chegar a interconectarse con outro tipo de dispositivos. E por último, falaremos dos principais incidentes de seguridade, falando un pouco máis todo a través de leccións aprendidas, pero enfocando co que xeralmente podemos atopar ou ter a nós mesmos como posible objetivo, pois para que nós mesmos tamén coñezamos eses posibles vectores de ataque, pois para que poidamos detectalos e protexernos. E por último tamén falaremos desa importancia que teñen dentro das organizacións ou das administracións públicas de contar cun plan de resposta a incidentes. Non é tanto que teñamos en conta que podemos recibir ser víctimas dun posible incidente de seguridade, senón tamén saber que imos facer no momento que detectamos ese posible incidente de seguridade. É importante tamén saber como responder ante este tipo de posibles incidentes. Ben, comezamos entón con datos. E para falar de datos, falaremos de unha serie de datos que fan referencia as brechas de seguridade que sufriron tanto administracións públicas como organizacións, pero ao longo do 2024 a nivel internacional. Non? E que podemos sacar de todo isto? Pois grandes titulares. Pois, en primeiro lugar, podemos ver que a maior parte destes ataques, destas brechas de seguridade, 7 de cada 10, como vemos na pantalla, derivaron ou involucraron para poder executarse o factor humano. É dicir, o que dicimos ao principio desta sesión, nesta introducción, a importancia do que facemos nós como as persoas, non? Os empregados. Posiblemente podemos recibir un posible ataque, dependendo de como respondamos, pois
efectivamente pode derivar nun incidente de seguridade. Tamén como xestionamos a nosa información, as nosas credenciais, os erros, non, que hoxe en día podemos cometer no noso día a día. Veredes ao longo da sesión que haberá como moitas recomendacións ou moitos aspectos a ter en conta que poderán parecer algunhas veces básicas, pero se os trasladamos e incidimos é porque parece ser que son pantallas que aínda non superamos. Se pensamos anos atrás, cando incorporábamos igual no noso día a día as tarxetas de crédito, lembraredes que había moitas persoas que igual levaban a súa tarxeta de crédito na carteira e un post-it pegado na propia tarxeta, non, para lembralo, co pin da propia tarxeta. Pois pensemos que esa pantalla parece ser que está xa máis que superada, pero hoxe en día podemos atopar moitísimas persoas que aínda gardan as súas credenciais igual nun post-it pegado na pantalla. Polo tanto, pensemos que con todos estes erros aínda parecen que están por superar. Polo tanto, pensemos que forman parte deses erros que debemos evitar. Claro, aínda por riba, aparece tamén unha palabra un pouco máis habitual hoxe en día, xa nas noticias, no noso día a día, que é a inteligencia artificial. A inteligencia artificial, como calquera tipo de avance tecnolóxico, pode ter unha cara A e unha cara B. Pode ser utilizada para cousas moi boas, pero tamén para cousas moi malas. Neste caso, os atacantes tamén están aproveitando eses beneficios, esas vantaxes que pode presentar a inteligencia artificial para incrementar os ataques de enxeñería social, dos que falaremos ao longo desta sesión. É dicir, eses SMS ou eses correos electrónicos onde se fan pasar por unha autoridade que coñecemos, unha organización, unha entidade como podería ser Correos, non? Pois ese tipo de ataques que poden ser un pouco máis traballados ou que poden ser moito máis personalizados, podería ser que para un ciberdelincuente esa creación, ese ataque simulado pode levarlle, pois, pensemos nunha xornada de traballo, pensando que fose un traballo para un ciberdelincuente, pois a raíz da inteligencia artificial agora podese crear este tipo de ataques en cuestión de segundos, non? Ao final, fixadevos que este tipo de tecnoloxía pode ser utilizada tamén pois, para poder facer ataques moito máis personalizados, moito máis realistas e, polo tanto, cunha maior cantidade para poder executar estes posibles ataques hacia unha empresa, non? Polo tanto, pensamos que a inteligencia artificial tamén pode ser utilizada neste sentido na nosa contra. Claro, todo isto supón, a ciberdelincuencia supón un custo. Estimase que para este 2025 o custo de todo isto será de 10,5 billóns de dólares. Non é unha cifra desdeñable, hai que ter en conta que ao final este custo, de alguna forma, ven derivado non pensemos tanto na extorsión de se queres volver a ter acceso a toda a tua información, paga esta cantidade de dinheiro, como moitas veces podemos ver nos titulares dos medios de comunicación, senón máis ben que tamén pode chegar a supoñer este custo pois a parálise da nosa actividade, non? Pensemos que faría unha organización, unha entidade se os seus sistemas non funcionan en cuestión de semanas ou en cuestión de meses. Ao final, todo isto supón de maneira derivada tamén un custo brutal para as organizacións e as administracións públicas. Neste sentido, cando falamos das administracións públicas, un pouco polo que está centrada tamén esta sesión, hai que ter en conta que este estudo o que trasladaba e que na maior parte das brechas de seguridade centradas nas administracións públicas, prácticamente 8 de cada 10 estiveron representadas pois por erros humanos, como estábamos a falar antes, intrusións nos sistemas, que aquí xa estaríamos a falar de aspectos máis centrados nos departamentos de seguridade, non? Incorporar pois medidas para que os nosos sistemas sexan seguros, as nosas conexións sexan seguras, polo tanto tamén fan referencia un pouco a esas intrusións nos sistemas, e logo, por último, como vedes, nesta terceira pata, a enxeñería social. Eses ataques no que pretenden enganarnos a nós para que nos mesmos voluntariamente facilitemos ese obxectivo por parte do atacante. Pode ser igual diñeiro, outras veces pode ser que facilitemos credenciais, instalemos algo de maneira
maliciosa, polo tanto, van a basear estas tres patas as brechas de seguridade centradas nas administracións públicas. Importantes que, fixadevos, que están moi centradas xeralmente non en aspectos técnicos, senón en aspectos de engano, en aspectos de vulnerabilidades que temos as persoas, non? E todo isto, claro, é verdade que a maior parte das ocasións podemos pensar cal é o obxectivo dun atacante? Pois na totalidade deste estudo en particular, nun 93%, o único que buscaban era diñeiro, dunha forma ou doutra. É dicir, ás veces igual con extorsión, outras veces igual cando hai unha brecha de seguridade e acceden a certa información, os ciberdelincuentes poden conseguir eses datos, esa información confidencial, ca intención despois de poñelo á venda, por exemplo, na dark web, nese mercado negro, non? Precisamente para que outro ciberdelincuente interesado poida mercar esa información. Por lo tanto, veremos que ese activo, a información, é un activo super valioso, neste caso, para os ciberdelincuentes. Claro, no noso país, por exemplo, se temos que trasladar tamén certos datos, certos titulares, fixadevos que en función dos datos do Ministerio do Interior, en relación con toda a actividade de 2024, podemos atopar que os ciberdelitos declarados foron máis de 460.000. E dicimos declarados porque é verdade que aquí estamos a falar de denunciados. Hai moitos máis, pero a xente non denuncia. Todos estos van relacionados co que chamamos a fraude informática na maior parte dos casos. Sabemos que desta gran tarta dos ciberdelitos, o 90% fan referencia á fraude informática do que imos a falar nesta sesión. E canto creceron? Pois xa estamos vendo que en cuestión de 9 anos prácticamente estamos a falar de que creceron case un 500%. Ben, e agora falaremos precisamente do que temos que incorporar tamén nos como usuarios, falando de todo isto, de toda esta situación, e baixo este contexto de ciberdelincuencia, de que podemos facernos pois, para facer da nosa contorna algo un pouco máis protegido. Que podemos facer para incorporar eses hábitos ciberseguros? Pois comenzaremos falando das credenciais. E cando falo da ciberseguridade, moitas veces gustame tamén trasladalo, facer un pouco a analoxía como que todo iso que queremos protexer podería ser, por exemplo, a nosa casa, non? O ese activo importante da que estábamos a falar que era a información, pois para nós dentro da nosa casa estaría todas as nosas posesións, non? É dicir, o que para nós é relevante. Con esta analoxía o que quero dicir é que para poder acceder a esa información, ou neste caso, o que para min é o máis valioso, pois é verdade que é moito máis probable de que poidamos acceder a elos se deixamos ventas abertas, as portas tamén abertas, ou facemos copias das nosas chaves e non protexemos esas chaves, polo tanto, ante estas vulnerabilidades é moito máis fácil ou moito máis sinxelo poder acceder a ese activo importante para nós, non? Neste caso, se o falamos tamén dentro da contorna digital, pois precisamente esa chave, en particular, son as credenciais. Cando falamos das credenciais, hai que ter en conta que son super importantes porque non só permiten que poidamos desempeñar funcións baixo noso nome e apelidos, de alguna forma, senón tamén que permiten que accedamos a diferentes recursos en función dos privilexios. Que quere dicir con todo isto? Pois pensamos nunha organización que non tería moito sentido que, por exemplo, un departamento comercial puidera acceder, por exemplo, ás nóminas dos traballadores, non? Pois por motivos de protección de datos, etc., e pola función que nos mesmos desempeñamos non ten moito sentido que poidamos acceder a esa información. Claro, todos estes privilexios van un pouco derivados tamén e asociados cas nosas credenciais do usuario, non? Como a que deberíamos poder acceder nós mesmos. Pois fixadevos que se son tan importantes, parece ser que as credenciais que estamos definindo, eses contrasinais, non están sendo suficientemente seguras. Aquí, simplemente, como dato, no 2024, o contrasinal máis utilizado foi 1, 2, 3, 4, 5, 6. Pero dentro deste ranking, os seguintes máis utilizados tampouco son moito máis sinxelos, son moito máis difíciles, perdón. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, password, QWERTY 1, 2, 3, que QWERTY simplemente por se tedes dúbidas de onde aparece este contrasinal ou por que millóns de persoas utilizaron este contrasinal, fixadevos que forma parte un pouco das teclas que podemos ter no noso teclado de esquerda a dereita. Q, W, R, T, Y, enriba, 1, 2, 3. É unha regla secuencial, non?
Todas estas contrasinais realmente son contrasinais totalmente inseguros e o tempo precisamente para que un atacante poida descifralo a través de técnicas informáticas estaríamos a falar de cuestión de segundos. Entre 3 segundos aproximadamente este tipo de contrasinais pódense descifrar moi rápido, non? Por qué? Porque ao final fixadevos que non son nada difíciles. Son números, son letras, ou números e letras, pero que son secuenciais, polo tanto son moi sinxelos para un ciberdelincuente. Isto hai que telo en conta porque tamén nos mesmos cometemos estas torpezas e os ciberdelincuentes nos coñecen mellor do que pensamos. Aquí deixábamos vos tamén unha páxina web tamén interesante, simplemente por se queredes revisar se ese contrasinal que ides a poñer, canto tempo tardaría un ciberdelincuente en poder descifralo. Isto simplemente como unha orientación, simplemente para que vesades que canto máis difícil se ese contrasinal, máis tempo lle levará poder descifralo a través desas técnicas informáticas, non? Aquí no exemplo que poñemos, ese contrasinal que está aí proposto, tardaría en alrededor de 4 anos. Bueno, pois a nosa tarefa é esta, non? É dicir, realmente o que temos que intentar facer é complicarlles un pouquiño máis a tarefa aos ciberdelincuentes. Claro, esas credenciais moitas veces pensaremos, como poden conseguilas? Como poden conseguir as miñas credenciais das miñas contas? Pois hai distintas técnicas que poden utilizar os ciberdelincuentes. Aquí destacamos 5 en particular. Por unha banda, temos os ataques de forza bruta, que, como di o seu nome, basicamente é que se non sei o teu contrasinal, e non podo entrar a esta casa, vou intentar tirar a porta abaixo, non? É dicir, utilizar a forza bruta. En que consiste? En intentar probar distintas combinacións dos nosos contrasinais. Pois 1, 2, 3 non entrou, vou a probar con 1, 2, 3, 4. Van a intentar probar con distintas combinacións en cuestión de segundos ata que atopen realmente cal é o noso contrasinal. Polo tanto, se é moito máis difícil será poder descifralo. Despois temos os ataques de spidering, que aquí, xa desculpa de que hai moitas palabras en inglés ao longo desta sesión, pero basicamente o que di os ataques de spidering é intentar conseguir a nosa información, por exemplo, a través de fontes de acceso público, como poderían ser as nosas redes sociais. Por que é importante a información que trasladamos nas redes sociais? Porque é información que os atacantes poden utilizar para moitísimas cousas que veremos ao longo desta sesión. É dicir, por exemplo, cando estamos a falar das credenciais, curiosamente, e por estadística pura, moitas das persoas utilizan datos como a data de nacemento, o nome da súa mascota, parte do número de teléfono, un DNI, toda esta información pois para poder crear ese contrasinal. Curiosamente, estes datos están publicados nas nosas redes sociais. Polo tanto, con toda esta información, moitas veces os atacantes van a intentar embeber toda esta información para os ataques de forza bruta, para ver, canto máis nos coñecen, pois moito máis eficaz poderá ser descifrar ese contrasinal. Logo temos os ataques de malware, que basicamente é cando temos o noso dispositivo infectado por un programa malicioso, que o que vai intentar facer é recabar a información ou tomar o control do noso dispositivo. Pensemos que moitas veces igual dentro do noso dispositivo móvil ou dentro do noso ordenador poden haber este tipo de datos, non? Polo tanto, poderían verse comprometidos as nosas credenciais ou tomar o control do noso dispositivo pois, para poder acceder ás nosas contas. Logo temos os ataques de enxeñería social, como dicemos ao principio da charla, son ataques baseados en intentar enganarnos. Claro, aquí pensemos que, por exemplo, recibimos un correo electrónico simula ser, por exemplo, Netflix, porque temos unha suscripción, e curiosamente contactan connosco a través de correo electrónico dicindo algo así como que por motivos de seguridade temos que confirmar e actualizar os nosos datos de pago, non? A nosa tarxeta de crédito vinculada ca nosa suscripción. Vale, recibo o correo electrónico, gráficamente parece que é Netflix, pulso nese botonciño precisamente para actualizar os meus datos de usuario e redirixe unha páxina web que, claro, tamén simula ser Netflix, onde podemos atopar igual a pantalla de login, non? É dicir, que a intención de incorporar o noso usuario e contrasinal, que posteriormente actualicemos os nosos datos bancarios.
pois pensemos que dentro deste engano non é un correo electrónico de Netflix, non é unha página web de Netflix, pero que dentro dese engano eu voluntariamente estou facilitando eses datos. Polo tanto, ao final xa caemos na propia trampa do atacante e, polo tanto, xa lle fixemos ese traballo, non? É dicir, de facilitarlles voluntariamente, a través dese engano, os nosos datos persoais. E por último, temos aquí a filtracións de brechas de seguridade. É dicir, podemos facer nós mesmos absolutamente todo moi ben, pero como vemos moitas veces nos medios de comunicación aparecen titulares como Facebook, Instagram, TikTok, a nosa conta de Gmail, sufriron brechas de seguridade e expuseron datos persoais, non? É dicir, que moitas veces vemos neses titulares dos medios de comunicación que dentro desa brecha de seguridade chegaron a expoñer nome, usuario, correo electrónico, incluso o seu contrasinal. Polo tanto, estas filtracións tamén son super importantes porque igual nos mesmos fixemos moi ben o traballo, pero as empresas que xestionan os nosos datos persoais tamén poden sufrir brechas de seguridade. Polo tanto, hai que telo en conta e o veremos con exemplos prácticos ao longo desta sesión. Claro, comezando falando destas credenciais que temos que ter en conta, polo tanto, para poder crear ese contrasinal dunha maneira segura, pois, dependendo da que lle preguntedes, dirá unha cantidade de caracteres mínimo, non? É dicir, para definir ese contrasinal dunha maneira un poquinho máis segura. Claro, non hai unha cantidade exacta, non? A partir da cal se esa máis segura, eu se tivera que recomendar, falaría a partir de 12 caracteres, pero lembrade que cantos máis caracteres, moito máis difícil será descifrar o voso contrasinal. Polo tanto, dentro destes caracteres, o ideal é que teña números, letras, mayúsculas, minúsculas, caracteres especiais, precisamente pois, para dificultar tamén descifrar, non? ese contrasinal. Logo tamén o que decíamos antes, evitade a información persoal. Evitade, por exemplo, datos que poden recabar facilmente das nosas redes sociais, de internet, como poderían ser o que estábamos a falar antes de datas de nacemento, de familiares, mascotas, etcétera, etcétera. Non incluades tampouco palabra de dicionario. Lamentablemente o dicionario tamén é unha gran base de datos por parte dos ciberatacantes. Aproveitan eses datos que aparecen no propio dicionario para verificar ou comprobar se forman parte do noso contrasinal. Non? É dicir, poñemos o caso que poñemos como contrasinal administrador 123. Realmente administrador é unha palabra que existe, polo tanto forma parte desa gran base de datos que é algo sinxelo tamén de descifrar. Tamén evitade as secuencias. O que estábamos a falar antes, esas secuencias numéricas que podemos atopar como 123, QWERTY, porque forman parte un pouco deses patróns habituais que nos mesmos podemos utilizar e que poden ser sinxelos para poder descifrar. É verdade que aquí non rematan un pouco esas recomendacións sobre as credenciais, estamos a falar primeiro da definición, pero logo tamén é importante esa xestión, non? Neste sentido, lembrade, teñen que ser difíciles, teñen que ser diferentes. O ideal é que por cada conta que teñamos sexan diferentes, vale? Porque realmente o que non deberíamos é repetilas. Pensade que se utilizáramos todo nas nosas contas, todo, o sea, o mesmo contrasinal, se descifra un particular, ao final descifranse todos, porque un atacante podería intentar probar ese mesmo contrasinal no resto das nosas contas e, polo tanto, se podería acceder absolutamente a todo. Tamén evitade as regras secuenciais das que estábamos a falar, pero non tanto tamén no que estábamos a contar de regras secuenciais numéricas ou do propio teclado, non? O sea, cas letras, non? Como QWERTY, senón tamén que pensedes en reglas secuenciais que establecemos como patrón habitual de xestión das nosas contas. Pois, por exemplo, poñemos como exemplo que nas organizacións unha das medidas de seguridade xeralmente é solicitar aos seus traballadores que modifiquen o contrasinal durante, o sea, máis ou menos cada 3-6 meses, ¿no? Aproximadamente. Claro, por que se fai todo isto? O que dicíamos antes, unha empresa pode sufrir unha brecha de seguridade. Se a miña conta expúsose en xaneiro, pensemos que igual en xuño xa modifiquei o contrasinal, ¿no? Por lo tanto, o atacante, aínda que intente utilizar o contrasinal que tiña en xaneiro, realmente xa non lle vai a valer porque eu en suño xa o modifiquei, non? Aquí neste sentido pensemos que, claro, o problema é o uso que lle damos, o patrón que nos mesmos utilizamos como usuarios, non? Por que? Porque se a min en xaneiro me piden poñer un contrasinal, igual eu poño administrador 01.
non? E logo en suño vou a poñer administrador 02 e así secuencialmente. Por qué? Porque para min é cambiar unha parte do contrasinal que para min persoalmente vai a ser sinxelo de lembrar. Claro, sinxelo para min, pero tamén o propio atacante identificará que aí hai un patrón secuencial. Igual o 01, 02 non entrou, vai a probar co 03, 04, 05, ata que atope cal é o contrasinal que realmente estábamos utilizando, non? Polo tanto, tamén é unha pista que para os atacantes tamén é super interesante. Evitad anotalas, isto comentamos tamén ao principio da charla, as credenciais anotadas nun papeliño, nun caderno, sabemos que poden ser difíciles de lembrar, pero temos tamén ferramentas que nos axudan precisamente para todo isto, para conservalas de unha maneira segura. Polo tanto, hai que evitar sempre anotalas físicamente. Tamén importante separar a nosa vida persoal e profesional, porque dicimos ao principio da charla que un problema tamén persoal pode derivar nun problema profesional e máis adiante veremos un exemplo claro para que vexades exactamente do que estamos a falar. Tamén é importante que agora, tanto a maior parte das contas que podemos utilizar nas redes sociais, correos electrónicos, a título persoal e profesional, contamos cunha función de seguridade e que se chama o dobre factor de autenticación. Básicamente consiste en non só ter que poñer o noso usuario e contrasinal, senón ter que poñer unha doble medida de seguridade. É dicir, cando intentemos entrar a nosa conta a través dun dispositivo novo, vaime pedir un usuario e contrasinal, vale? E o seguinte paso será introduce o número de seguridade que te chegou, ese codiño que te chegou ao medio que ti escolleras inicialmente para configurar esta función de seguridade, non? Podería ser un SMS, un correo electrónico, unha aplicación como o Google Authenticator, por exemplo, que o que nos vai a permitir é validar doblemente que somos nós os que estamos detrás dese intento de acceso, non? Polo tanto, tamén é interesante incorporar estas medidas de seguridade adicionais. E, por último, apoiarnos en xestores de contrasinais. Como dicíamos, un dos problemas habituais para non poñer o mesmo contrasinal en absolutamente todas as contas é lembralo, non? É dicir, poder ter todas as nosas contas identificadas con usuario e contrasinal completamente distintos. Neste sentido, o ideal é apoiarnos destas ferramentas que o que nos van a permitir é poder instalar igual dentro do noso dispositivo móvil unha aplicación como esta, e o que nos vai a permitir é guardar todas as nosas contas cos contrasinais dunha maneira segura, cifrada. É como unha, por así dicilo, como unha especie de bóveda de seguridade que o que vai a permitir é guardar todas as nosas contas. A gran pregunta poderíades pensar, é seguro? Moito máis seguro que telo anotado nun papeliño, telo guardado nun documento Word no ordenador ou no propio navegador, non? Do propio ordenador que estemos utilizando. É moito máis seguro. Estos xestores de contrasinais hai moitos no mercado, é verdade, pero aquí lembremos tamén que se estamos a falar da contorna corporativa, só podemos utilizar as ferramentas autorizadas pola nosa entidade ou pola nosa administración pública, vale? Neste sentido, a título persoal, lembrade que podemos utilizar estas ferramentas que nos van a axudar tamén a guardar e conservar estas credenciais dunha maneira moito máis segura, vale? Incluso para poder acceder a elas, simplemente que non sexa poder acceder á propia aplicación, hai moitas delas que contan tamén con esa función de dobre autenticación, non? Con dobre factor de autenticación para intentar validar e verificar que somos nós os que estamos intentando acceder a esa propia aplicación. Claro, como leccións aprendidas, en relación do que estamos a falar, fixadevos que un dos problemas de non separar a nosa vida persoal e profesional, de non utilizar contas diferentes ou que non se sean difíciles, temos un exemplo claro. Non sei se coñeceredes este caso, pero Colonial Pipeline, esta é, para os que non saibades que Colonial Pipeline, é o maior oleoducto da costa este de Estados Unidos. E durante a pandemia, se nos retrotraemos uns aniños atrás, lembraredes que moitas empresas, lamentablemente, pois para manter a súa actividade, o que facían era que os propios traballadores tiñan que teletraballar, non? Estar nas súas casas traballando. Que pasaba? Que, pois, por exemplo, pois, para poder acceder aos recursos, moitas veces a nivel corporativo, pois utilizábamos unha ferramenta interesante que era a VPN, non? É dicir, unha conexión cifrada, segura, para intentar acceder, permitirnos validar que somos nós os que accedemos aos recursos corporativos, non? Porque estábamos dende a nosa casa.
cada un de nós utilizamos unha serie de conexións distintas, non? A nivel de internet, de conexión a internet, polo tanto, pode ser máis ou menos seguras. As VPNs permiten incorporar pois, esa capa de seguridade extra para cifrar un pouco o contido e validar que realmente estamos detrás. Que pasou aquí? Que neste caso un traballador en particular desta organización utilizou un contrasinal que curiosamente tiña repetido tamén nunha conta persoal. Non chegou a sair nos medios de comunicación realmente que conta era, pero poñemos o caso que fora Facebook, non? Unha conta dunha rede social, dame igual. Que pasou? Que sufriu esa suposta rede social, sufriu unha brecha de seguridade e chegou a expoñer usuario, correo electrónico e contrasinal dos seus usuarios, non? Dun grupo de persoas. Neste caso, pensamos que esa persoa en particular desa conta, este traballador, utilizaba ese contrasinal, pero o tiña repetido tamén no servizo de VPN. Desa maneira, fixadevos que o atacante o único que fixo foi revisar os usuarios, en particular, onde traballaban, neste sentido, e coller ese contrasinal para probar se ese mesmo contrasinal podía permitir, era repetido, podía permitir acceder ao correo electrónico ou calquera servizo asociado a nivel corporativo, ¿no? Neste caso final, efectivamente, era o mesmo contrasinal que estaba utilizando para a VPN, que lles permitiu aos ciberatacantes acceder aos sistemas de Colonial Pipeline, e aquí o que pasou foi o que se chama o que nós mesmos chamamos un ataque lateral, é dicir, non pensades que cando atacan un equipo en particular ou nos caemos nun engano, directamente xa van a coller os nosos datos e van a utilizar ou van a intentar infectar o noso dispositivo de maneira inmediata. Non, moitas veces, cando estamos a falar dun ataque un pouco máis sofisticado, o atacante o que pretende primeiro accede ao noso equipo, vai a ver se ese equipo en particular está conectado a unha rede de equipos, se lle permite acceder paralelamente pois, a outros equipos, a un servidor, ca intención realmente de manter un pouco e conseguir esa foto xeral de toda a infraestructura da organización e no momento que poden lanzar o ataque, o lanzan dunha maneira máis virulenta, moito máis efectiva e paralizan absolutamente todo. Isto é o que lle pasou neste caso a Colonial Pipeline, que simplemente, como vedes, co uso dun contrasinal comprometeuse a infraestructura completa da organización. Incluso chegando, que como dicíamos antes, eran os encargados un pouco do suministro de carburante na costa este de Estados Unidos, chegaron a afectar a moitos estados de tal maneira que chegaron a decretar o estado de emerxencia precisamente por non poder suministrar carburante a todos estes estados. Por lo tanto, fixadevos que un contrasinal é importante. Sí, contrasinal permite a porta aberta para unha organización. Outro exemplo foi o que lle pasou a McDonald's relativamente fai pouco, que o que non sei se coñeceredes, que, por exemplo, agora hai moitas empresas, moitas organizacións que utilizan chatbots baseados en IA para facer certos procesos de selección dos seus traballadores, non? É dicir, accedemos a ese chat, comezan a pedir unha serie de datos para facer como esa fase previa de selección dos usuarios, non? Neste caso, fixadevos que esta ferramenta en particular, o chatbot de IA, que creo que se chamaba Olivia, o contrasinal que utilizaron os administradores da conta era 123456. E a raíz deste contrasinal se chegaron a expoñer miles de datos dos seus candidatos. Claro, fixadevos aquí que xeralmente incluso os propios compañeiros dos departamentos informáticos, dos departamentos de seguridade, podemos cometer, como persoas que somos, cometer estes erros, non? Aquí hai que ter en conta que seguramente os compañeiros posiblemente puseron ese contrasinal esperando que fose algo temporal, ca intención de que máis adiante o cambiarían, pero a realidade que quedou ese contrasinal, non había máis medidas de seguridade e permitiron ao final ese acceso ilexítimo a ciberdelincuentes, non? En relación a isto, e deixando atrás as credenciais, a importancia das credenciais, comezaremos a falar tamén do que temos que ter en conta co posto de traballo. En relación co posto de traballo, a min gustame dicir realmente que o concepto de posto de traballo tamén foi evolucionando, sobre todo a raíz da pandemia. Pensemos tamén que o posto de traballo ás veces podemos pensar que eu mesmo, o meu equipo na oficina. Non, realmente o posto de traballo evolucionou. E por que dicía a raíz da pandemia? Porque agora
podemos teletraballar, moitas veces dende a nosa casa, podemos estar en zonas igual de mobilidade, igual estou teletraballando nun hotel, nunha cafetería, nun medio de transporte como podería ser o propio tren, non? E, aínda por riba, dentro dese posto de traballo interactúan outro tipo de activos, non? E poderíamos estar a falar, pois, por exemplo, de dispositivos móviles que poden ter información que temos en papel que igual non está clasificado. Bueno, pois todo isto ao final é o que vai a facer referencia ao posto de traballo. É dicir, onde estamos e o contexto que nos rodea e a información que temos exposta de alguna forma, vale? Todo isto é o concepto deste novo concepto de posto de traballo. Que riscos teñen ou que temos que ter en conta cando falamos do posto de traballo? Pois é verdade que dependendo un pouco dese concepto de posto de traballo podemos ser obxecto de roubo de información, uso de, por exemplo, de conexións inseguras, dependendo de onde estemos traballando, non é a mesma conexión que podemos estar utilizando nunha cafetería como poderíamos estar utilizando na nosa casa ou na oficina, non? O uso tamén de hardware ou software inapropiado. Isto pasou moitísimo tamén a raíz da pandemia, porque igual é verdade que para nós foi unha gran aprendizaxe, porque foi unha situación totalmente anómala, e que a nivel de ciberseguridade, fixadevos que para os atacantes tamén foi unha oportunidade brutal, non? É dicir, non tiñamos as mesmas medidas de seguridade dentro dos nosos fogares, obviamente, había persoas que igual, como experiencia, tiveron que compartir o seu equipo cos seus fillos dentro de algunhas empresas, non? Polo tanto, fixadevos que eran situacións totalmente anómalas que poden, ao final, derivar en posibles incidentes de seguridade. E, obviamente, a falta de competencias digitais tamén podía supoñer que, se non sei que isto pode supoñer un problema, pois, obviamente, pode derivar con máis facilidade nun incidente de seguridade. Claro, boas prácticas que poderíamos trasladar en relación co posto de traballo. O ideal, pensemos que cando nos vamos a ausentar do noso equipo, o que temos que facer é bloquealo, vale? Isto pode parecer totalmente sinxelo, obvio, pero hai que ter en conta que moitas veces, levados un pouco por esa confianza que podemos ter dentro da nosa contorna corporativa, igual nos levantamos, imos a un descanso, imos ao cuarto de baño, e neste sentido, neses descansos, poden pasar moitas cousas. Sabemos que seguramente por medida de seguridade, transcurridos igual 5 ou 10 minutiños, o propio equipo pode bloquearse automáticamente, pero durante eses 5 ou 10 minutiños poden pasar moitas cousas. Por lo tanto, o ideal é que o bloqueemos, que incorporemos no noso día a día algo tan básico como esa combinación de teclas que a tecla Windows e L, o que vai a facer é bloquear o noso equipo, que a intención de incorporar as nosas credenciais e verificar que estamos detrás, non? Para poder volver a acceder. Logo tamén interesante esas políticas de mesas limpas, é dicir, o ideal é ter o noso espacio de traballo totalmente limpo. Se estamos traballando con información confidencial, información sensible en papel e deixamos de traballar con ela, o que temos que facer é volver a clasificala e guardala, non? Precisamente para non expoñer tanta información. Por outra banda, tamén asegurar a información e incluso como a compartimos, non? É dicir, realmente que estamos a facer tamén cando estamos traballando con esa información. Súper importante, cando falamos tamén de documentación en papel, cando imprimimos, que imprimamos con responsabilidade. Temos que ter en conta que no momento que imprimimos algo, que sea información confidencial, ás veces esas impresoras están compartidas con outros compañeiros e, polo tanto, por erro, algún compañeiro pode non só acceder a información que igual é confidencial, senón por erro levar esa documentación. Por lo tanto, tamén temos que prestar atención a esos procesos de impresión. E no momento que deixemos de necesitar esa información en estado papel, o ideal sempre lembremos que destruíla. E destruíla dunha maneira que sexa irrecuperable, non? De tal maneira que un terceiro non poida acceder a ela e, polo tanto, poida intentar manipulala, conseguir esa información e utilizala na nosa contra, vale? É dicir, para iso están, neste caso, as destructoras de papel, vale? En relación ás conexións, lembremos que estábamos a falar antes das VPNs, tamén super interesante, sobre todo cando estamos en contornas de mobilidade, pois, por exemplo, nun hotel, nunha cafetería. O ideal sempre sería evitar esas conexións totalmente inseguras, pero as ferramentas de VPN
vannos a axudar a manter esa seguridade do que estamos a facer e compartir a través desa conexión, vale? Moito cuidado tamén o que dicíamos antes do que compartimos sobre todo a través de internet, das redes sociais, porque é verdade que hoxe en día estamos a falar xa dunhas novas xeracións onde estamos constantemente compartindo a nosa vida, pero toda esa información pode ser utilizada por parte dun ciberdelincuente. Canto máis nos coñece, moito máis efectivo podería ser un ataque. O veremos despois con algún exemplo nos ataques de enxeñería social. E logo tamén super importante, que tamén foi unha lección aprendida tamén a raíz da pandemia, do uso de ferramentas autorizadas. Pensade que, por exemplo, os nosos compañeros de seguridade dentro dunha organización, dentro dunha administración pública, establecen uns criterios de ferramentas autorizadas. Isto non é algo banal, realmente non é algo que intenten facernos máis complicada a nosa tarifa, o noso día a día. Realmente que teñen que valorar os posibles riscos de utilizar certas ferramentas no noso día a día. E, polo tanto, teñen que avaliar que son seguras e, polo tanto, que non van a comprometer nin a seguridade nin a protección de datos dos usuarios, non? Polo tanto, neste sentido, lembremos sempre utilizar ferramentas autorizadas. Por que dicía a raíz da pandemia? Porque é verdade que, por exemplo, na pandemia había moita xente, incluso casos que teñamos identificados de que podían intentar utilizar ferramentas igual que o tiñan nos seus equipos persoais, pois porque igual era máis cómodo pois, para fusionar un arquivo PDF, ou porque tiñan que enviar información voluminosa e utilizaban algún tipo de ferramenta gratuita a través de internet, pero que non son ferramentas autorizadas e que, polo tanto, sí poden derivar nun problema de seguridade, vale? Polo tanto, lembrade sempre utilizar ferramentas autorizadas pola nosa contorna corporativa. Leccións aprendidas en relación con todo isto, fixadevos casos reais do que lle pasou, por exemplo, o ministro de Interior grego, que a través dunha entrevista que lle fixeron no seu despacho, estamos vendo que nesa fotografía, nesa publicación, nese medio de comunicación, aparecía un post-it pegado na súa pantalla co seu usuario contrasinal. Contrasinal que aínda por riba, se non o vedes ben, aparece que o contrasinal era 1, 2, 3, 4, 5, 6. Neste caso, fixadevos todo mal. É dicir, en papel, aínda por riba, un contrasinal super sinxelo. Pero o exemplo tamén que estábamos vendo da Agencia de Emergencias de Hawái, tamén un pouco o mesmo, non? É dicir, fixadevos que aínda por riba son pantallas que non temos superadas, que temos que evitar esa exposición de datos. Pensamos que nos fiamos dos compañeros que temos ao noso redor. Pensade que hai moitas persoas que poden estar pasando ao noso redor, poden ser compañeiros, pode ser persoal de limpeza, etc. Terceiros igual non autorizados, que con toda esta información, se teñen finalidades malintencionadas, poden afectarnos a nos mesmos. Lembrade que o usuario e contrasinal son únicos e identifícanos, polo tanto, a nosa responsabilidade é intentar manter esa seguridade, non? Para que evitar que poidan acceder á nosa información. Claro, logo despois cando falábamos das ferramentas autorizadas, fixadevos exemplos claros. Un exemplo claro foi unha ferramenta en liña, non vou a dicir o nome, pero que permitía convertir arquivos PDF, ¿no? É dicir, fusionalos. Esta ferramenta en particular, pensade que o que facían os usuarios é acceder a ela, é algo sinxelo, é algo gratuito, acceden a ela, suben os seus arquivos, poderíamos pensar, por exemplo, en quero para unha documentación a nivel contractual, necesito fusionar o meu DNI cun contrato, simplemente en cuestión de segundos fusionan todo isto. Claro, que problema temos de todas estas ferramentas que estamos utilizando en liña de maneira gratuita? Claro, realmente quen está detrás? Que medidas de seguridade está incorporando? A información que estou volcando, están guardando directamente esa información nos seus servidores? Onde están os servidores? Igual se están fora do espacio económico europeo, igual incluso estamos cometendo unha ilegalidade en materia de protección de datos, ¿no? Porque realmente nos estamos saltando a normativa. Por lo tanto, fixadevos que todo isto pode derivar en problemas non só de seguridade, senón tamén de protección de datos. Este foi unha realidade, foi un caso curioso, foi un caso real, no que por esa falta de medidas de seguridade chegouse a filtrar toda a documentación que combinaran os seus usuarios. Por lo tanto, pensemos nese exemplo de se está circulando unha copia do meu DNI con firmas, con documentación confidencial, sensible.
todo o que pode chegar a derivar. En relación a isto, son ferramentas, a verdade, que neste caso non estarían autorizadas, pero logo ainda por riba tamén outro problema que atopamos hoxe en día podería ser o uso que lle damos, neste caso, a inteligencia artificial. Por exemplo, con inteligencia artificial xenerativa, como podería ser ChatGPT. Pensamos que pode ser tamén unha ferramenta útil, gratuita, sinxela, pero que ás veces incluso pois podemos cometer a torpeza de coller un arquivo que estou utilizando a nivel profesional e pidolle a ChatGPT que me faga un resumo en cuestión de segundos, non? Claro, que problema temos? Que esa documentación que lle estou compartindo, ao final, o van a conservar tamén, como que dicimos antes destas ferramentas en liña, non? É dicir, non sabemos moi ben o cales serían os usos do que van a facer da información que estou volcando, e pensamos aínda por riba que se van datos persoais. O problema de todo isto é que a inteligencia artificial está aprendendo, estamos entrenándoa constantemente no momento que estamos usando, de tal forma que eu, volcando certa información, non podo verificar, non podo comprobar, non podo asegurar que outra persoa se fai unha serie de consultas como resultado aparecen os datos persoais, non? Polo tanto, hai que ter moito cuidado tamén con este tipo de ferramentas e o uso que lle damos. Neste caso, que este sempre autorizada pola nosa organización. Pasamos agora, por exemplo, a falar da navegación segura. Cando falamos de navegación, lembremos que o que temos que ter en conta é que estamos a falar xa da navegación non só do noso ordenador, senón tamén dos dispositivos móviles, tablets, que poidamos estar utilizando tamén para esa navegación. Os riscos que veñen derivados un pouco de unha navegación que non é do todo segura, pois a verdade é que ás veces igual podemos estar compartindo, como dicíamos antes, moita información sen sabelo e todo isto pode derivar nunha perda de privacidade. Canta máis información expoñemos a internet, realmente perdemos esa privacidade. Un problema xa un pouco máis grave desa perda de privacidade pode derivar en problemas de seguridade. Poden acceder ou poderían acceder ás nosas contas. E pensamos que acceden ás nosas contas. O problema de que accedan ás nosas contas e podan acceder tamén á nosa información confidencial é que tamén poden suplantarnos a través de internet, ¿no? E aquí temos un problema máis grave neste sentido, ¿no? Por qué? Porque fixadevos que a un atacante interesalle moitísimo a nosa información, pero tamén facerse pasar por nos, e tamén precisamente o fan a través das redes sociais. Por que lle interesa? Isto o comento porque non é a primeira vez que escoitamos dicir a algunha persoa bueno, que é verdade que a súa conta de Instagram, a súa conta de LinkedIn foi hackeada, pero como non a utilizaba, non pasa nada. Deixou de utilizala e xa está, non pasa nada. Creo usa outra conta e xa está. Moito yo con esta parte porque o problema desas redes sociais é que tedes unha senda de contactos. Esa senda de contactos, curiosamente, se recibe unha mensaxe facéndose pasar por ti, é moito máis probable que esa persoa sí que preste atención ao que lle estás enviando e igual o que están facendo é infectalo, intentar estafalo, ¿no? Polo tanto, moito ollo precisamente con esas ilegalidades que se están cometendo no noso nome, baixo o noso nome, vale? Polo tanto, esas redes sociais, esas contas, deben ser tamén valoradas precisamente pues, para intentar protexelas. Claro, no noso día a día, obviamente, o que máis utilizamos precisamente para acceder á información en internet son os propios navegadores. A verdade é que a maior parte dos máis utilizados son os que vedes aquí en pantalla, hai moitos máis, obviamente, pero estos comercialmente son os máis utilizados. Que temos que ter en conta cos navegadores? Pois que precisamente agora, afortunadamente, incorporan tamén medidas de seguridade que nos van a intentar, na medida do posible, bloquear contido malicioso, incorporar funcionalidades de privacidade e seguridade, pois, por exemplo, as funcións de navegación privada, non? É dicir, que nos permitan, de alguna forma, non conservar inicialmente o historial de búsqueda, o historial de navegación, perdón, as propias cookies, non? Pero tamén o que nos van a permitir é poder bloquear certas cookies, pois precisamente para que non aparezan pop-ups emerxentes ou publicidade, configuración visual de permisos, é dicir, eu estou accedendo a unha página web que está necesitando acceder ao meu micrófono, a miña cámara, a miña webcam. Bueno, pois é verdade que o propio navegador vai a trasladar esas alertas e, polo tanto, todo isto o que trasladan é que contan con unhas funcionalidades básicas, ¿no? de seguridade que nos poden facer a nosa navegación un pouquiño máis sinxela, moito máis segura, pero o que hai que ter en conta é que non son infalibles. É dicir, dentro das organizacións
en verdade, sobre todo na administración pública, contades con ferramentas que vos permiten incluso capar certas páxinas que poden ser maliciosas, pero pensade que a ciberseguridade total non existe e non hai unha ferramenta que nos vai a asegurar que o que estamos facendo vai a ser totalmente seguro, non? É dicir, a ciberseguridade total lamentablemente non existe, polo tanto hai que tamén prestar atención a esa navegación que facemos. En relación a isto, como paso inicial, falamos dos certificados de seguridade. Aquí simplemente non me vou a parar. Lembremos que unha página web pode comezar con ese certificado de seguridade que pode comezar por un protocolo que pode ser HTTP ou HTTPS. Cando dubidemos cal é o máis seguro, pois lembremos que a SS é de seguridade, vale? Polo tanto, isto que quere dicir é que esa página web en particular conta con un certificado que o que vai a facer é que esa navegación este cifrada, non? Por que é importante isto? Pois pensamos que, por exemplo, estou navegando, estou accedendo a unha página web onde teño que facilitar certos datos persoais, non? É dicir, meu nome, o usuario, incluso a miña tarxeta de crédito, porque igual é unha tenda en liña, non? Pois pensamos que se esa página web comeza por HTTP, algo malo pasa. Por qué? Porque todo iso que estou compartindo con esa página web, desa maneira, está circulando a través de internet e pode ser, esa conexión de datos pode ser interceptada dunha maneira sinxela porque non está protexida, non está capada. O HTTPS quere dicir que sí que conta con ese cifrado de datos, non? Pero o importante de todo isto, polo tanto, como en resumidas contas, o importante é que hai que ter en conta que a página web que comeza por HTTP, xa sabemos que é mala, e HTTPS sería mellor. Moito ollo, non quere dicir que todas as páxinas web que comecen por HTTPS sexan seguras. Aquí xa teremos que revisar se o que está detrás é quen de ser, se a páxina web neste caso pode parecer lexítima, etc, etc. Pero o importante de todo isto é que se comeza xa por HTTP, xa sabemos que algo raro pasa, polo tanto xa sería malo. Logo, ainda por riba, fixadevos que os propios navegadores xa intentan axudarnos un pouco con todo isto. Aquí estamos vendo un exemplo onde xa non vemos realmente se comeza por HTTP ou HTTPS, pero o propio navegador, no primeiro iconiño que atopamos á esquerda, xa se pulsamos desplega esa pantalla que nos di se esa páxina, esa conexión é segura ou insegura. Sempre nos vai a facilitar esa información. Inicialmente, se identificase que comeza por HTTP, se vai a trasladar que é unha conexión insegura, vale? Polo tanto, o propio navegador visualmente xa nos intenta axudar un pouco máis. É verdade que os propios navegadores tamén contan cas opcións agora de engadir extensións, que as extensións non deixan de ser como mini programiñas que se embeben dentro do propio navegador, pois facilitando certas tarefas para nós mesmos, pois por exemplo, para traducir páxinas, para guardar notas, para bloquear anuncios, pois para poder descargar imaxes, facer capturas de pantalla, bueno, todo este tipo de ferramentas adicionais ou de funcionalidades extra veñen derivadas desas extensións, pero moito ollo porque son programiñas, esos programiñas tamén deberían ser utilizados e autorizados por parte da nosa organización. Son programiñas extra, non? Polo tanto, hai que ter moito cuidado de como se están descargando e como se están utilizando. Claro, neste sentido, tamén en canto a esas boas prácticas ou esas hábitos ciberseguros que podemos incorporar en relación ca navegación, lembremos, mellor HTTPS que HTTP. O interesante tamén non só nos sistemas operativos, tamén nos propios navegadores, as aplicacións, os programas que temos instalados, todos deben ser actualizados. As actualizacións, cando estamos a falar de actualizacións, non quere dicir que sexan actualizacións que melloran pois as funcionalidades soamente, non? É dicir, as actualizacións moitas veces o que van a incorporar son parches a esas vulnerabilidades que detectaron. Se temos, polo tanto, un sistema operativo que está obsoleto ou temos moitas aplicacións instaladas no noso móvil que están desactualizadas, non están actualizadas, non están ao día, poden ser como portas abertas para os ciberdelincuentes. Polo tanto, tamén sería interesante que os actualicemos constantemente. Tamén, super importante nesas navegacións, no momento que estamos navegando, no momento que recibimos un correo, no momento que recibimos un SMS, revisemos, curiosamente, esas ligazóns. Se poden ser sospeitosas, se non, o veremos despois con máis exemplos.
Tamén importante, independentemente do dispositivo utilizado, cando accedemos á nosa conta, pois, por exemplo, do noso banco ou do noso correo electrónico, se accedemos e temos que revisar certa información, lembremos despois pechar as sesións, porque, polo tanto, tamén poderían ser dentro da propia navegación unha porta aberta, vale? Porque esa sesión estaría aberta. Tamén, como dicíamos antes, en relación con esa navegación, esas conexións, evitade as conexións públicas que son totalmente inseguras. O que decíamos antes, pois, por exemplo, dunha cafetería. Unha cafetería podería ofrecer unha conexión aberta, gratuita para todos os usuarios, pero é gratuita para absolutamente todo o mundo. Por lo tanto, un ciberdelincuente tamén podería intentar interceptar esas conexións, esa utilización desa conexión Wi-Fi. Como leccións aprendidas, aquí veremos e imos a poñervos a proba. Neste sentido, pensemos en relación con esa navegación e das URLs que traballamos nun concello e que acaban de lanzar unha nova aplicación pois, para facilitar a comunicación coa cidadanía chamada Concellos Conectados, onde a URL en particular é www.econectados.com. Esa é a URL, a página web oficial, vale, da ferramenta. Agora ben, o que temos que facer é identificar con respecto ás seguintes URLs cales de todas elas poden ser sospeitosas e cales non, vale? Pensemos que podemos recibir correos electrónicos, publicidade en relación con esta aplicación e, polo tanto, temos que intentar identificar cales poderían ser sospeitosas ou non. Animamos a que pauses este vídeo ou te poñas a proba para ver se serías capaz de identificar as páxinas que poderían ser maliciosas ou sospeitosas. Ben, se xa analizaches todas as URLs, se poderías identificar se poden ser maliciosas ou non, imos a ver realmente cales son os resultados. Ben, analizamos por que as que aparecen en vermello serían as que poderían ser sospeitosas ou neste caso poderían ser maliciosas. Se revisamos de esquerda a dereita, de arriba a baixo, o primeiro que atopamos é o de http://www.econectados.com/app. Vale. Neste caso, fixadevos, o que dicíamos antes, o protocolo neste sentido comeza por HTTP, que xa como dicíamos antes, pode ser totalmente malicioso, porque non está debidamente protexida esa página web. Logo, fixadevos que aínda por riba, cando estábamos a falar de conectados, aí hai aínda por riba un carácter modificado. Non é unha O mayúscula, é un cero. Ás veces un ciberdelincuente o que vai intentar facer é cambiar simplemente unha letra, porque nesa lectura rápida que facemos, parece ver que poñía conectados, penso que é a URL e, polo tanto, penso que podería ser correcto. A realidade é que é totalmente incorrecto. Non? É dicir, que neste caso é outra página web completamente distinta. Xusto debaixo podemos ver https://app.econectados.com. Neste caso é correcto. E fixadevos, aquí o importante de todo isto, e a lección máis importante en relación do que vamos a falar agora, é que revisemos moi ben o dominio real. Non? Neste caso, fixadevos que o dominio que estábamos a falar era econectados.com. Polo tanto, nós como usuarios, o que temos que prestar atención sempre é todo aquilo que aparece xusto detrás e xusto diante do último punto. Neste caso, o último punto non é app.econectados, non, sería econectados.com, non? Polo tanto, rematan.com, o dominio oficial que estamos a falar, o que vedes arriba, efectivamente sí, é xusto diante do último punto pon econectados, sí, polo tanto, é correcto. Vale? Aquí é verdade que unha das dúbidas xeralmente é que a dúbida de se aparece con 3 W, se aparece sen as 3 W. As 3 W non son obligatorias, as 3 W é o que se chama un subdominio, vale? E polo tanto pode aparecer 3 W, como non aparecer absolutamente nada, ou por exemplo aparecer app, correo, mail, calquera cousa que esa organización, esa entidade considere relevante, non? Son, por así decirlo, como distintas páxinas completamente distintas, pero que forman parte dun mesmo dominio, non? Que neste caso é econectados.com.
seguindo un pouco esta norma, a seguinte que tiñamos, a terceira, o vemos claramente de que sería totalmente fraudulenta porque hai un guión medio polo medio, non? É dicir, conectados.com sae outro dominio completamente distinto porque hai un guión polo medio, vale? Xusto debaixo sería correcto tamén pola mesma regla que estábamos a comentar. O importante despois da barra, que tamén pode ser unha dúbida que temos nos mesmos, que igual o de barra app pode parecer o mellor un pouco máis sospeitoso, lembrade que o que aparece detrás da barra é o que lle chamamos a ruta. Sempre pensamos que, por exemplo, as páxinas web non deixan de ser como unha caixa onde guardamos moitas cousas, non? Moita información. Pode aparecer unha sección de contacto, unha sección de usuarios, unha sección de conta, unha sección de inicio, non? Polo tanto, todo isto, ao final, forma parte desa gran caixa. Polo tanto, o que aparece detrás da barra é o que hai dentro da propia caixa, vale? Que é a página web. Polo tanto, o que aparece inicialmente detrás da barra inicialmente non vai a ser importante polo que estamos vendo agora mesmo en pantalla, vale? E, polo tanto, o quinto caso, como vedes, é totalmente fraudulento porque o importante, como lembrábamos antes, é o que aparece antes e despois do último punto. Vale, o último punto pon.com, sí. E antes do último punto pon e conectados, non. Aparece app e o medio download.com, vale? Por lo tanto, fixadevos que ás veces o que vai a facer un ciberatacante é poñer igual esa palabra clave relacionada con ese servizo, con ese producto, para que nesa lectura rápida pensemos que é verdade que vimos conectados aí polo medio, pero non prestamos atención de que a URL era totalmente fraudulenta, porque non era o do propio dominio oficial, vale? Por lo tanto, hai que prestar atención a todo isto. Como estamos a falar, esas partes desta URL son as que estamos vendo en pantalla. En primeiro lugar, o protocolo, HTTP ou HTTPS, non? Logo, o subdominio, que sería se comeza por 3W, se non comeza, pero o importante de todo isto é o propio dominio, que aparece ao final, non? É dicir, o antes e despois do último punto, é conectados.com, vale? E o que aparece despois da barra é o que dicíamos que era a ruta, vale? É dicir, ese contido dentro desa gran caixa que é a página web. Ben, hai que ter en conta que se somos capaces de identificar estas URLs e ver se realmente pode ser fraudulento ou non, ou sospeitoso ou non, seremos capaces tamén de identificar moitos dos ataques que podemos recibir a través de distintas vías, como un SMS, un correo electrónico, etc. Polo tanto, identificar o que pode ser unha URL maliciosa ou non, pode ser super interesante tamén pois, para poder detectar máis adiante posibles ataques. O veremos máis adiante con algún exemplo adicional. E por último, dentro da propia navegación, falábamos das cookies. As cookies que moitas veces podemos dubidar de realmente que son. As cookies veñen da palabra en inglés galletas, porque as galletas que deixan miguiñas, ao final miguiñas, barangullas de información, vale? Por qué? Porque no momento que accedemos a unha página web podemos ver unha pantalla similar a esta, un banner informativo dicindo que esta página web utiliza cookies e por motivos de protección de datos, non? Porque facilitan moitos datos nosos, da nosa navegación, de canto tempo estamos vendo unha pantalla, por iso moitas veces igual cando imos a unha tenda en liña, vemos un produto, vou a outra página e hai un banner publicitario que me está perseguindo constantemente, todo isto veñen polas cookies, por ese rastreso, na maior parte dos casos, por ese rastreso de información que se está facendo a través da nosa propia navegación. Hai que ter en conta que, claro, aínda por riba, os propios accesos dos que estábamos a falar antes, no momento dado, ás nosas contas, cando lle damos, por exemplo, a acceder á nosa conta de Gmail e marcamos o check de manter a sesión aberta, de alguna forma, temporalmente estamos guardando o noso contrasinal a través dunha cookie. Se o noso equipo, o noso dispositivo, aínda por riba, está infectado a través dun malware, non? O que chamamos o que chamaríades, perdón, un virus informático, pois o que vai a facer o atacante é intentar retirar esas cookies de sesión ca intención de replicar o noso acceso a través dun dispositivo novo. Por lo tanto, é dicir que de alguna forma están roubando as nosas contas. Por lo tanto, tamén super interesante, ao final, borrar as cookies regularmente do noso navegador. Lembrade que para iso, zona superior dereita do noso navegador, veredes unha sección que se chama borrar o historial de navegación, onde teredes un check para poder borrar
as propias cookies do noso equipo, vale? Tamén super interesante. Vale, e xa por último falaremos entón dos incidentes de seguridade. Acabamos de ver todos os hábitos ciberseguros inicialmente do noso día a día, posto de traballo, credenciais, a navegación, pero agora falaremos precisamente dos grandes vectores de ataque que podemos atopar e como podemos incorporar esas medidas de seguridade non só de detección, senón tamén de protección. Claro, para partir de todo isto temos que diferenciar moitas veces esa confusión que pode haber de que é un incidente de seguridade, que lle diferencia dunha brecha de seguridade. Bueno, pois inicialmente un incidente de seguridade é calquera evento que pode afectar á confidencialidade, á integridade e á disponibilidade dos datos dunha organización. Pois, por exemplo, cando falamos de confidencialidade, é, por exemplo, cando un terceiro non autorizado accede a información que non estaba autorizado, vale? Para poder acceder a esa información. Por lo tanto, exponse, neste sentido, a confidencialidade dos datos. Integridade. Poñemos o caso que vou ao médico e teño unhas probas médicas e esa proba que está cargada alguén a modifica, a altera. Pois hai unha modificación onde atopamos un incidente de seguridade onde se está afectando a integridade dos datos, vale? É dicir, esa proba foi modificada, ¿no? por un terceiro, esos resultados. E logo falamos da disponibilidade, que volvendo un pouco por exemplo do médico, pensamos que o médico intenta acceder ao noso historial clínico e non pode acceder porque o sistema está caído. Vale, pois aquí temos un incidente de seguridade por disponibilidade dos datos. Claro, en que se diferencia cando falamos de brecha de seguridade? Pois que estaríamos a falar de datos cando afecta, sería un incidente de seguridade, pero cando afecta a datos de carácter persoal, pero que neste caso pois pudiera afectar eses datos persoais que pudiera ocasionar pois a destrucción, a perda ou unha alteración accidental ou ilexítima, neste caso, por parte deses datos persoais que estamos gestionando dentro da nosa entidade, vale? Por lo tanto, incidente de seguridade que estamos a falar sería como o máis importante, como o que vai englobar que dentro deses incidentes de seguridade podemos atopar brechas de seguridade, vale? Vale, en relación con eses incidentes de seguridade, pois podemos atopar en particular distintos vectores, distintas metodoloxías, pero imos a destacar algúns deles, non todos. Simplemente comezamos, por exemplo, cos ataques de enxeñería social. Os ataques de enxeñería social, como dicíamos, é ese ataque onde o que vai a pretender o atacante é intentar manipular, o sea, aproveitar as nosas vulnerabilidades pois, para poder manipularnos psicolóxicamente e conseguir o seu obxectivo, ¿no? Dentro destes ataques de enxeñería social podemos atopar distintas técnicas ou métodos, como podrían ser o pretexting, o phishing, quid pro quo, o baiting e o medo, urxencia e autoridade, que son como principios psicolóxicos despois moi explotados polos ataques de enxeñería social. Comezamos polo pretexting. Cando falamos do pretexting, estamos a falar, neste caso, de un ataque que obviamente vai intentar manipularnos psicolóxicamente, pero fai creando unha historia. Canto máis realista é moito máis probable que non dubidemos dese posible ataque, desa historia que nos está trasladando o propio atacante. Fixadevos que neste sentido, un exemplo podería ser o que lle pasou, por exemplo, a un grupo de casinos das Vegas, que a través do pretexting, esta tipoloxía de ataque, pues, foi moi utilizado por este grupo de ciberdelincuentes contra varias cadeas de casinos e hotéis das Vegas. O engano consistiu en contactar co Departamento de Soporte Técnico facéndose pasar por compañeiros e clientes coa intención de restablecer as súas credenciais e que desactivasen os mecanismos de seguridade. Unha vez que conseguían ese obxectivo os atacantes, pois o que facían é infectar os sistemas coa intención de bloquear os seus sistemas, deixando fora de servizo caixeiros, máquinas de xogos, como vedes en pantalla, sistemas de reservas e as tarxetas das propias habitacións dos hotéis, ¿no? E como vedes, non consistía directamente nun hackeo dos sistemas, hackeaban as persoas para que lles abrisen a porta. É dicir, que lle fixéramos neste sentido o traballo sucio, ¿no? Logo temos o phishing, que é outra técnica, obviamente, tamén de enxeñería social, pero aquí, basicamente, o que vai a intentar facer o phishing é lanzar como un anzol
e a técnica que utilizará é suplantar a algo ou alguén coñecido para nós, non? Pois, por exemplo, podería ser unha empresa, un compañeiro, un banco, non? Todo isto precisamente ca intención de conseguir ese objetivo. É verdade que o phishing poden ser de distintas vías, a través de códigos QR, a través de correos electrónicos, a través de SMS, podemos atopar incluso chamadas telefónicas, todo iso simplemente a través de distintas vías para intentar conseguir ese objetivo. Aquí un caso curioso que quería destacar vos é o que lle pasou ao Palacio de Congresos de Valencia, que sufriu o que se chama a estafa das facturas, onde lle chegaron a estafar 194.000 euros. E aquí o importante é que caeu este Palacio de Congresos neste ataque por segunda vez. Isto tamén é importante para nós como lección aprendida, porque pode pasarlle a calquera entidade e organización, cando estamos a falar do plan de resposta a incidentes, é dicir, temos que aprender dos erros que cometemos, non? É dicir, se un atacante aproveita unha vía, unha oportunidade, pois para poder conseguir ese objetivo, nós temos que intentar aprender destes erros que cometemos, non? É dicir, para que non que non poida volver a explotar esta vulnerabilidade. No caso do Palacio de Congresos, o que lle pasou foi que contactaron con eles directamente facéndose pasar por un proveedor ca intención de trasladar que cambiaban de número de conta e que a partir de agora as facturas que tiñan que pagar, que tiñan que realizar a través deste número de conta novo. Moitas veces incluso estes ataques o que intentan facer é para maquillar un pouco máis a historia e facerse pasar por ese proveedor contratado, pero tamén incluso engadir e adxuntar algún tipo de certificado de titularidade bancaria totalmente falso, pero ca intención de maquillar un pouco esa historia, ¿no? Por lo tanto, fixadevos aquí que neste caso volveron a caer nesta técnica concreta de enxeñería social. Outro exemplo podería ser o quid pro quo, pasa moito fai pouco, precisamente na época do Nadal, que o que van a pretender os atacantes é lanzar certas promocións, certos fraudes, sempre xogando un pouco co quid pro quo, non? É dicir, se queres un desconto, se queres un regalo, tens que facilitar algo pola túa parte, non pode ser unha serie de datos, etc. Por lo tanto, este tipo de estafas atopámolas moitísimas veces a través das redes sociais, etc. Non? Por correos electrónicos que podemos recibir de entidades que para nós igual moitas veces son de confianza. Logo temos o baiting, que este é moi curioso porque fixadevos que non é tanto que teña que vir por unha vía por correo electrónico, etc., que consiste curiosamente en, por exemplo, utilizar o que chamaríamos os dispositivos USB. Poñemos un exemplo claro. Poñéndome na pel dun ciberdelincuente, ou o que pretendería facer é intentar atacarvos a través desta técnica, non? E, polo tanto, que fago? Vou, por exemplo, a vosa entidade, de repente vexo e analizo un pouco os vosos patróns de actividade. E vexo que, por exemplo, curiosamente, para os descansos ides a unha cafetería que tedes preto da vosa entidade, da vosa organización, do voso concello, dame igual. Vexo que en particular, ides a esa, a unha hora particular, eu o que fago é, curiosamente, deixar en riba dunha das mesas das que ides habitualmente un pendrive. Con que intención? Con que vos, curiosamente, levados un pouco por esa curiosidade, collades ese pendrive e o levedes ao voso equipo persoal, o voso equipo profesional, neste caso da vosa entidade, e o incorporedes, que a intención de analizar a ver de quen é, porque realmente se non é de ninguén, non identificades de quen pode ser, igual o que facedes é reutilizarlo, porque tamén é verdade que teñen un custo importante, non? Pero pensade que podería ser unha cafetería, podería ser unha zona de paso, podería ser un mostrador, no cuarto de baño. Polo tanto, o atacante basicamente o que fai é poñer ese pendrive aí, a vosa disposición, que a intención de que vos mesmos fagades ese traballo sucio. Claro, a gran dúbida é, só por incorporar o pendrive xa podo comprometer a seguridade do equipo? Sí, porque hai pendrives que é verdade que activan o código malicioso no momento que pulsamos no arquivo que está dentro do propio pendrive, pero tamén atopamos o que vedes na dereita da vosa pantalla, que é o que se chaman os Ravelraki, que o que fai é simular como se fose un USB, pero o que vai a facer é simplemente, no momento que o incorporamos, executar un código malicioso xa, vale? É dicir, fixadevos, non ten a capacidade como se fose un pendrive normal, pero ten toda a apariencia dun pendrive, vale? Que a intención de que no momento que o incorporamos, xa executa ese código malicioso.
Claro, logo despois, por último, atopamos que é algo común en prácticamente todos os ataques de enxeñería social é o uso do medo, da urxencia, da autoridade, porque moitas veces algo é urxente, se algo me está pretendendo trasladar certo medo, eu curiosamente vou actuar por impulso. Exemplos claro, un SMS simulando ser o noso banco dicindo que a nosa tarxeta de crédito quedou cancelada por motivos de seguridade. E nos pensaremos como, por qué pulsaremos nesa ligazón sen prestar atención. Polo tanto, son actuacións por impulso que van a intentar utilizar estes atacantes. Fixabos un exemplo claro, por exemplo, do que fan deses grandes titulares, do que fan os atacantes, pois, por exemplo, cos hackeos, por exemplo, que vemos recentemente da DGT, non? Por exemplo, fixadevos que fai meses víamos a noticia de a venta de datos de máis de 34 millóns de conductores tras un ciberataque, pensamos que, claro, neste caso, os atacantes que fan con todos estes datos? Aproveitar esa información para intentar lanzar ataques moito máis sofisticados. Polo tanto, cando vexamos algún tipo de titular similar a este, o que temos que intentar prestar atención é que próximamente, nos próximos meses, posiblemente recibamos unha comunicación por estas entidades. Polo tanto, hai que ter moito ollo para ver se pode ser fraudulento ou non. Fixadevos que poderíamos recibir comunicacións de temos certo tempo para pagar unha multa ou enviarme un SMS dicindo que teño que pasar a ITV nunha data que non correspondía, vale? Polo tanto, ao final, fixadevos que actuamos por impulso, chamados un pouco por esa atención, por ese medo, por esa urxencia, non prestamos atención e ao final xa o atacante conseguiu o seu obxectivo. En relación cas brechas de seguridade, como dicíamos antes, e esas filtracións de datos que podemos atopar, deixamos aquí unha ferramenta interesante que vedes aquí en pantalla, que o que nos vai a permitir é poder chegar a ver se a nosa conta estaba vinculada con algún servizo que dimos de alta no momento dado e que viuse afectada por unha brecha de seguridade. Veremos que aquí con algún exemplo que poño neste exemplo práctico desta ferramenta de que poño o correo electrónico miguelsuarez@gmail.com, totalmente inventado, espero que non sexa real de algún usuario que este vendo este vídeo, pero o que podemos ver no momento que incorporamos é que está vinculado con 24 brechas de seguridade, onde o que nos está facendo esta ferramenta é identificar os servizos vinculados con ese correo electrónico, as brechas de seguridade identificadas, e como saben, porque son os datos que aparecían, por exemplo, na dark web, non? Polo tanto, vemos que este usuario era cliente de The Phone House, que era tamén tiña unha conta de Twitter, e vemos cando foi esa brecha de seguridade e os datos que estaban expostos vinculados con esa brecha de seguridade. Todo isto que nos vai a trasladar, de alguna forma, é unha idea de a información que pode estar pública sen sabelo, pero tamén a nos teñe que dar, o sea, nos ten que dar a idea de, se a miña conta, por exemplo, de Twitter está exposta e o meu usuario contrasinal, claro, estou utilizando o mesmo contrasinal noutras contas, teño que cambiálo. Bueno, pois ao final é información que tamén é interesante que prestemos atención. En relación a isto, cos ataques de phishing, fixadevos unhas ferramentas interesantes pois, para poder, patróns, para poder identificar que pode ser un ataque de phishing, fixadevos en unha comunicación que podemos recibir por correo electrónico, simulando ser Microsoft, dicindo que a nosa conta de OneDrive comezou cun proceso de limpeza automática e, polo tanto, temos que revisar os arquivos porque os van a eliminar. Fixadevos que se eu pulsara nese botonciño, redirixería unha páxina que simula tamén ser o login de Microsoft con esa intención de incorporar as miñas credenciais voluntariamente. Fixadevos que este é un ataque de phishing, un ataque real. Como podemos identificar que era un ataque de phishing? En primeiro lugar, contido rechamante. Esta é a primeira pista, é dicir, algo que non esperábamos e que nun momento dado parece que nos está trasladando algo importante, non? Xa teña a miña atención e, polo tanto, accedo a esa pantalla. Non, o sea, neste caso, accedo a este correo electrónico. Logo, ainda por riba, interesantísimo tamén, super importante, o remitente. Fixadevos que o que acabamos de aprender das URLs, se o dominio pode ser real ou non, se é sospeitoso ou non. Neste caso, fixados que pon nonreply@microsoft-medio-onedrive.com. Non ten nada que ver co dominio real. Polo tanto, se revisáramos simplemente o remitente, saberíamos que este
é un ataque de phishing, vale? Fixadevos e lembrade todo aquilo que aparece antes e despois do último punto. Por Microsoft-medio OneDrive.com, vale? Por lo tanto, hai que revisar se corresponde co dominio real do servizo que nos está escribindo. Logo, ainda por riba, mensaxe de urxencia, que dicemos antes, que é unha técnica moi utilizada por parte dos ciberatacantes. Pasados 7 días, os arquivos eliminaránse de forma permanente. Curioso, non? É dicir, é algo chamativo, alarmante, que, polo tanto, ca intención de que eu actúe en consecuencia. E ainda por riba, todas esas ligazóns, eses botonciños, redirixen a outros sitios web, non? É dicir, aquí super importante, antes de premer neses botonciños, pasamos o rato por riba desas ligazóns e revisamos xusto no pé da pantalla se a páxina que nos está trasladando é a correcta ou non, se a URL o dominio é correcto ou non, se é sospeitoso ou non, vale? Antes de premer. Claro, aquí podemos poñervos agora unha serie de exemplos que me gustaría que parades e poñávolos a proba. Podedes parar este vídeo para analizar se sodes capaces de identificar o que acabamos de aprender, se sería ou non unha comunicación sospeitosa ou non sospeitosa, se é un phishing ou non o é. Vale. Neste caso, este exemplo en particular é un exemplo real, non é un phishing. Aquí o interesante é que as pistas que temos e que podemos identificar é o propio dominio que nos está escribindo. Fixadevos na cabeceira. O correo electrónico que nos está escribindo é o dominio, lembremos, o que aparece antes e despois do último punto é google.com. Neste caso, o correo é correcto. O contido pode chamarnos a atención dependendo se somos nós os que estamos iniciando sesión a través de outro dispositivo, pero lembrade que todas as URLs, os botonciños, se tiveramos dúbidas, antes de premer, revisamos e pasamos por riba co botonciño, non? É dicir, con o noso rato, revisamos a ver se a URL é correcta. Seguinte exemplo. Este en particular é un phishing. Aquí temos varias pistas interesantes. Por unha banda, fixádevos, o dominio de booking.com é booking rematado en ing.com, non? O correo electrónico que me está escribindo, fixádevos que é booking rematado en inn. Sabemos que aquí cambia unha letra, por lo tanto se está cambiando absolutamente todo o concepto, por lo tanto xa é un dominio completamente distinto. Ainda por riba, o propio contido xa é rechamante. Lamentamos a interrupción, pero temos problemas para verificar a túa tarxeta. Curioso, non? Outra vez, como algo alarmante, rechamante, ca intención de que nos mesmos caigamos un pouco na trampa. Se pasamos o rato por riba do botonciños, fixadevos que neste exemplo pusemos xa un pouco esa pista. Tamén o que vedes no pé da pantalla. Tamén a onde redirixiría? Tamén booking rematado en inn, non? Polo tanto, xa é unha páxina, un dominio totalmente sospeitoso. Outro exemplo, neste caso, fixadevos outro tipo de vía de comunicación, como podería ser un SMS. Sería sospeitoso ou non sospeitoso? Neste caso, claramente é sospeitoso. Por que? É verdade que outra vez o contido rechamante, operativa non habitual, realizouse unha operación por importe de 1.443. Se non recoñece esta acción, verifique inmediatamente. Como podemos ver, fanse pasar, neste caso, por a banca, non? Polo propio banco, pero o dominio da banca non é a banca-mediosoportes.com. Neste caso, aínda por riba, é algo rechamante. O que hai que ter en conta, sobre todo, cando estamos a falar de phishing por SMS, que teñen a capacidade tamén os ciberdelincuentes de suplantar a cabeceira dese SMS, non? Neste caso, o problema que temos é que se somos clientes deste banco en particular, podemos ter un fío de comunicacións por SMS con este banco e polo medio o atacante ten a capacidade de inserir esta comunicación. Por lo tanto, podemos ter dúbidas. Inicialmente se podría ser real ou non, porque está incorporado dentro do propio fío de mensaxes oficiais da propia entidade, non? Pero aquí, co que acabamos de aprender, xa sabemos que o dominio en particular que está sendo utilizado é totalmente sospeitoso, vale? Lembrade, se temos dúbidas, o mellor é non premer e dirixirnos directamente á nosa aplicación da nosa entidade bancaria, vale? De tal maneira que evitamos esa trampa que intentan coar os propios atacantes. Outro exemplo.
neste caso tamén por SMS. Aquí neste caso o que estamos vendo é que a comunicación é totalmente real, non habería ningún tipo de problema, non se trata dun phishing porque aínda por riba a propia comunicación non traslada tampouco unha URL ou un número de atención telefónica. Moito ollo con todo isto porque é verdade que, por exemplo, non ten por que ser só unha ligazón. Ás veces o que van a intentar trasladar ao atacante é que chamedes ao número de teléfono, de atención, que curiosamente vai a ter unha tarificación especial ou que van a intentar aproveitar ese contexto, esa historia que acaban de montar, ca intención de pedirvos datos persoais, vale? Polo tanto, o que hai que intentar evitar é facilitar datos persoais ou premer en ligazóns totalmente sospeitosas por se poden infectar o noso dispositivo. E por último, esta comunicación. Pois esta comunicación en particular, fixadevos que xa non podería ser ou non un correo electrónico, pero podería ser tamén un folleto que podemos recibir, calquer tipo de comunicación en particular a través de distintas vías, que neste caso é un phishing, vale? Por que sabemos que é un phishing? Fixadevos que, aínda que visualmente pode dar totalmente a apariencia de ser unha comunicación, unha promoción de Disney, fixadevos que xa volve a trasladar un pouco esa urxencia. Só por ese. Suscríbete e consigo un mes gratis de Disney Plus, ¿no? Neste caso, aínda por riba, a propia comunicación o que pretende única e exclusivamente é que para poder facer uso desa promoción, escaneemos ese código QR. Claro, no momento que escaneamos o código QR podedes facer a proba, non hai ningún tipo de problema, veredes que o que vai a trasladar é que a URL que identifica é disneygratis.es, é o dominio de Disney. Non, non sería. Pero neste caso, fixadevos que xa evitan poñer outro tipo de métodos de contacto ca intención de que o único que fagamos é escanear ese código QR que pode infectar o propio dispositivo ou ben redirixirnos a unha páxina ca intención de que facilitemos datos persoais, vale? Polo tanto, moito ollo tamén cos códigos QR que poden ser utilizados como unha vía tamén de phishing, vale? Ben, con todo isto do que acabamos de falar, cando estamos a falar de enxeñería social, o interesante tamén para poder detectalos é estar alerta ante esas solicitudes que non esperábamos, que é algo sospeitoso, cos exemplos que acabamos de ver, por exemplo, non? Neste caso tamén é super interesante que estemos un pouco máis alerta de todas estas vías, destos vectores de ataque, porque igual non sabíamos que podía ser utilizado unha chamada telefónica ou ben un código QR tamén para intentar redirixirnos a páxinas totalmente fraudulentas. Por lo tanto, hai que tamén prestar moita atención a este tipo de comunicacións. Por outra banda, tamén dentro das técnicas e vectores de ataque teñamos o malware, que non deixa de ser programas mal intencionados que o que pretenden é roubar a nosa información, infectar os nosos dispositivos. Exemplos destos atopamos constantemente no noso día a día dentro das administracións públicas, organizacións, etc. Hai moitísimos tipos de malware, non todos son iguais, atopamos virus, troyanos, ransomware, spyware, cada unha delas con distintas funcións ou posibilidades, pero hai que ter en conta que teñen moita capacidade como para poder roubar datos, pero incluso tamén paralizar e cifrar a nosa información ca intención de extorsionar logo que paguemos esa recuperación desa información ou dos nosos sistemas, non? Claro, neste sentido, como puntos de detección, é verdade que o interesante de protección é ter actualizado os nosos programas, tanto os programas, as aplicacións do móvil, os sistemas operativos, etc., que a intención de estar parcheado absolutamente, pero tamén analizar e monitorear se o noso sistema de alguna forma ten algún tipo de comportamento anómalo. Os nosos compañeros dos departamentos de seguridade tamén incorporan moitas medidas de seguridade extra adicionales para poder revisar se realmente pode estar pasando algo dentro da nosa infraestructura. Pero o ideal é que se identificamos tamén algún tipo de patrón anómalo dentro do noso equipo, tamén alertemos os nosos compañeros de seguridade para ver realmente que está pasando nese equipo. Outro vector de ataque, como dicíamos antes, eran os ataques de forza bruta. Aquí non me vou a parar tanto que se sabíamos que eran os ataques que o que pretenden é esa proba-error para ver se accedemos ás nosas credenciais. Para que vexades exactamente en que consiste, imos a poñer un pequeno vídeo.
Existen herramientas que permiten a un ciberdelincuente obtener nuestra contraseña de forma sencilla si no usamos una contraseña segura. Veamos cómo puede hacerlo. Básicamente, esta serie de números y letras es como se almacena nuestra contraseña en un ordenador. Si un ciberdelincuente obtiene esta codificación, firma o hash de nuestra contraseña y utiliza una herramienta como esta, puede llevar a cabo un ataque de fuerza bruta sobre nuestra contraseña. Empezamos el ataque contra nuestra contraseña. En estos momentos, la herramienta está creando palabras con todas las combinaciones posibles de letras minúsculas y números, tal y como vemos en la primera línea. Luego, codifica esa palabra, tal y como hemos indicado antes, convirtiéndola en una serie de letras y números sin sentido. Finalmente, compara esa codificación con la de nuestra contraseña. En el momento en que coincida, ¡voilà!, el ciberdelincuente ya tiene nuestra contraseña. Aquí, realmente fixadevos que en cuestión de segundos, como dicíamos ao principio da charla, pódese acceder a esa información, ás nosas credenciais, se realmente a definición do contrasinal é moi sinxelo. Por lo tanto, son outro tipo de ataques que podemos atopar como vectores de ataque dentro dos posibles incidentes de seguridade, non? Por lo tanto, neste sentido, cando estamos a falar de ataques de forza bruta, tamén é interesante revisar se estamos recibindo registros de intentos de inicios de sesión, de comunicacións como a verificación en 2 pasos, non? Que non eran solicitados, tamén poderían supoñer unha pista de que hai algo raro está pasando, é dicir, que hai algún tipo de intento nosas credenciais. Neste sentido, os nosos compañeiros o que van a intentar facer tamén a nivel de seguridade como medida de protección é implementar bloqueos automáticos, é dicir, a través de distintos intentos fallidos para acceder ás nosas contas, o que van a intentar facer é bloquear esa conta temporalmente para validar e verificar que se está pasando algo raro dentro desa propia conta e pode ser, polo tanto, un intento de acceso ilexítimo. Logo, dentro de outro dos ataques que podemos atopar son os ataques de intermediario que, fixadevos, este vai moi relacionado tamén cas conexións que utilizamos. Por que? Porque, por exemplo, un atacante o que podería facer é intentar, pensemos que estou nunha cafetería teletraballando e eu estou mandando unha orde a través desa cafetería, desa conexión wifi, envíolle a un atacante, a unha entidade unha factura que é os datos precisamente para pagar esa factura, e o atacante que fai interceptar esa conexión porque é totalmente insegura e modificar o contido dese correo electrónico, non? É dicir, é o que lle pasou, por exemplo, como vedes en pantalla, o Concello de Mérida, e que o que fixeron foi aproveitar unha conexión para que o propio ese correo electrónico que se estaban enviando para unha transferencia bancaria de máis de 50.000 euros a un proveedor, interceptaron esa comunicación cambiando o número de conta para facer ese pago. Por lo tanto, aproveitando esas vulnerabilidades das propias conexións. Por lo tanto, neste sentido, moito ollo cas conexións que utilizamos, revisemos tamén se esas páxinas web comezan por HTTP, HTTPS, se estamos utilizando ou non unha VPN para protexer as nosas comunicacións e, por lo tanto, así intentaremos facer que esas conexións sexan moi seguras, evitando tamén este tipo de vectores de ataque. Lembrade que estos son exemplos dos máis utilizados habitualmente, pero non son os únicos que poden derivar nun incidente de seguridade. Por exemplo, lembrade que nos rouben un dispositivo móvil con información confidencial, o noso portátil, pode derivar, polo tanto, isto supón un incidente de seguridade. Un extravío incluso de dispositivos de almacenamento externo, perda de documentos en formato papel, non? É dicir, non destruir a documentación, como dicíamos ao principio da charla, e que, polo tanto, alguén poida acceder a esa información. Xanelas emerxentes que igual podemos atopar nun momento dado e que igual sí que nos están requerindo como certa información adicional, ou que o propio dispositivo está tendo comportamentos anómalos, pois pode ser unha pista de que algo raro pode estar pasando aí. Por lo tanto, deberíamos notificalo inmediatamente aos nosos compañeiros de seguridade. Exemplos como estos atopámolos constantemente, non? Non pensedes só en dispositivos digitais, ás veces tamén é a propia información, se a perdemos en estado papel, ou tamén o propio dispositivo se pode estar extraviado, vale? Por lo tanto, todo isto supón tamén e deriva nun incidente de seguridade. E para rematar,
falaremos desa resposta a incidentes, é dicir, todo o que acabamos de falar é super importante que o plasmemos tamén de alguna forma nun plan de resposta a incidentes. Ese plan de resposta a incidentes para saber realmente o que temos que facer está composto por varias fases clave. Por unha banda, a identificación e notificación de incidentes. É dicir, establecemos esos procedimentos para que no momento que alguén poida identificar de que algo raro pode estar pasando o que pode supoñer un posible incidente de seguridade, temos que intentar poder reportalo e notificalo. A onde? O ideal sempre é que no momento que teñamos identificado un posible incidente de seguridade, contactemos na medida do posible de maneira inmediata co Departamento de Tecnoloxía ou o Servizo de Seguridade da nosa entidade. Desa maneira trasladaremos que está pasando e os nosos compañeiros intentarán incorporar esa segunda fase de contención e erradicación. É dicir, pensemos que no noso equipo recibimos un posible phishing. Temos a pericia de identificalo e nos o reportamos. Por que é interesante reportalo, non borrar, non eliminar ese correo electrónico, por exemplo? Porque así os propios compañeiros poderán analizar exactamente como se chegou a producir ese phishing, como o recibimos, e se alguén dentro da propia compañía, dentro da propia entidade, tamén o recibiu, van a intentar parchear para que ninguén poida caer nese posible ataque, vale? Pero tamén pensemos que o mellor podo ver un momento dado que no meu equipo está pasando algo raro, o comportamento é anómalo, vale? Pois no momento que o traslado, os nosos compañeros igual poden identificar que efectivamente acabamos de sufrir unha infección dentro do noso equipo derivado de algún tipo de problema adicional, caemos nun ataque de phishing e non o sabíamos, instalamos o que non debíamos, pois este tipo de situacións ao final poden derivar nese incidente de seguridade, porque igual pode haber un roubo de información, pero tamén pode supoñer un problema de disponibilidade da información, non? E, polo tanto, os nosos compañeros verán que efectivamente perdimos certa información, van a intentar illar o noso dispositivo para que non comprometa a outros dispositivos que poden estar conectados pola rede de equipos, e o que van a intentar facer é, unha vez que está limpo, intentar recuperar a información perdida. Como fan? A través de, na maior parte dos casos, un plan de recuperación de datos, non? A través das copias de seguridade, etc., para intentar ver que non se chegou a producir ningún problema adicional. O noso equipo está totalmente limpo, recuperamos a información e xa podemos volver a nosa actividade. A seguinte fase, neste caso, por parte dos compañeros de seguridade, é analizar o incidente. Verificamos realmente a ver que sucedeu, por que sucedeu e como se chegou a producir. De tal maneira que o que vamos a intentar é detectar esas vulnerabilidades, esas brechas de seguridade, para que non se poidan volver a producir. En este sentido, chegamos a esa última fase do plan de resposta a incidentes, que consiste na implementación xa desas leccións aprendidas. Isto hai que ter en conta que sempre é unha aprendizaxe continua, onde nos mesmos veremos e analizaremos esas posibles vías de entrada e os posibles incidentes que chegáramos a ter como víctimas na nosa entidade, e, polo tanto, desa maneira os nosos compañeros de seguridade aprenderán precisamente de todo isto para evitar que poida volver a suceder. En canto a referencia, rematando xa con esta sesión, como recursos ou páxinas de referencia, queremos trasladarvos estas que vedes en pantalla. Por unha banda, o incibe.es, vale? Que é o Instituto Nacional de Ciberseguridade, onde tedes moitísima información a nivel de ciberseguridade, de concienciación, incluso de ferramentas a título persoal que podedes incorporar no vosso día a día para protexer as vosas contornas, como poderían ser antivirus, como poderían ser xestores de contrasinais, etc. E se o día de mañá, a título persoal, tamén tedes algún tipo de consulta, incidente, que queredes consultar co Incibe, contades cunha liña gratuita de atención telefónica que é o 017, un teléfono gratuito e confidencial, non van a preguntar nin nome nin apelidos, están aí para axudarnos, que podedes trasladar todas as consultas que queirades. E dentro da Antega, contades co portal ciberseguridadegalicia.gal, onde contades con moitísima información e concienciación sobre todo isto do que estamos a falar. Outras sesións tamén gravadas como esta que estades vendo, pero tamén moitísima máis información a nivel de concienciación sobre noticias e novidades en temas de ciberseguridade e protección de datos, como infografías e videopílulas. Moitísimas grazas a todos pola vosa atención e participación nesta sesión, e vémonos en seguintes formacións. Moitas grazas.